esconde un triple objetivo: manter os salarios dos empregados públicos, blindar a prestación dos servicios públicos esenciais e acadar un aforro que permita compensar a baixada de ingresos que imos recibir. As medidas propostas afectan a situacións que non son sostibles en momentos actuais se queremos manter o nivel retributivo do persoal da Xunta, cando o capítulo de gastos de persoal, reitero, supón máis do 40% dos orzamentos da Xunta de Galicia. Este proxecto resulta de aplicación a totalidade dos empregados públicos, tanto o persoal funcionario e estatutario como o persoal laboral, incluindo os que prestan servizos nas entidades instrumentais e nos órganos estatutarios da Comunidade Autónoma, afondando no principio de solidariedade, para que todos eles podan contribuir, repito, co seu esforzo persoal, o sostemento do gasto social derivado dunhas contas saneadas. Por outra banda, e coa finalidade de contención do gasto antes mencionada, unida a de corrixir disfuncionalidades relacionadas co absentismo laboral, modúlase en determinados supostos o complemento as prestacións da Seguridade Social en situacións de incapacidade laboral, así como o abono de axudas en concepto de acción social, salvo no caso de persoas con discapacidade. En todo caso, manténse o complemento nos supostos de hospitalización, intervención cirúrxica, maternidade, risco por embarazo e durante a lactancia e paternidade. Aboarase a totalidade das retribucións dende a data de inicio da situación de incapacidade temporal por contingencias profesionais, establecéndose unha escala para o caso de contingencias comuns, que comprende dende o 50% nos primeiros tres días de baixa ata o 100% a partir do día 20. Modifícase o texto refundido da Lei de Función Pública de Galicia, establecendo como regla xeral a xubilación forzosa ao cumprir a idade legalmente establecida e os requisitos para a concesión da prolongación da permanencia no servicio activo, tendo en conta a situación do empregado público e tomando como referencia aspectos de carácter organizativo. Se equiparan os días de libre disposición os previstos a nivel estatal no Estatuto Básico do Empregado Público. E se suspende o dereito á percepción do complemento de destino dos exaltos cargos da Xunta de Galicia, que estes sí verán reducidas as súas retribucións. A xornada laboral fíxase nunha media semanal non inferior a 37 horas e media, permitindo aos funcionarios de carreira e persoal laboral fixo que así o desexen solicitar voluntariamente a reducción de ata un terzo da súa xornada efectiva diaria. Asimesmo, habilítase a posibilidade para que os funcionarios interinos e o persoal temporal vexan reducida tamén a súa xornada laboral mediante acordo que a tal efecto adopte o Consello da Xunta de Galicia. Esta medida, permítame que insista, non é de aplicación automática, sino que poderás adoptar tendo en conta sempre as necesidades do servizo afectado e sen que en ningún caso vai afectar o persoal de educación e de sanidade. Suspéndese a aplicación de determinadas disposicións do Convenio Colectivo Único para o Persoal Laboral, co obxectivo de incrementar a eficiencia na prestación dos servicios e acadar aforros significativos. Quero resaltar que tal suspensión atopa acomodo no artigo 38 do Estatuto Básico de Empregado Público, que prevé expresamente a revisión de condicións de traballo do persoal cando concorran causas graves de interese público derivadas dunha alteración sustancial das circunstancias económicas como a que nos atopamos. Gustaríame tamén facer mención a unha medida específica que se contempla no proxecto de lei e que garda unha íntima relación co plan de racionalización administrativa que está a desenvolver a Xunta de Galicia. Como saben, a aposta deste goberno polo mantemento e mellora dos servicios públicos nunha época de crise é factible mediante un profundo exercicio de eficiencia e optimización do gasto. Téñense suprimidos 42 organismos da administración paralela, iniciándose nestas datas a segunda fase de actuación, coa intención de eliminar ou reformular outros 25 e introducir melloras en 30 máis, o que representa un aforro de alrededor de 26 millóns de euros ao ano. En liña co anterior, o texto que estou a presentar recolle unha autorización ao Consello da Xunta para adecuar, conforme a criterios obxectivos, os conceptos retributivos e as percepcións económicas de calquera natureza, como dietas e gastos de desplazamento, dos órganos de goberno e persoal directivo de todos os entes instrumentais do sector público autonómico galego. Aquí si falamos de reducción de retribucións. Vaya rematando, por favor. Por último, señorías, quero resaltar o carácter temporal das medidas contempladas no proxecto, que está en liña co motivo que impulsa a súa presentación,
a situación económica na que nos atopamos. De aí que se contemple a revisión das mesmas no prazo de 2 anos, tendo en conta magnitudes económicas como a evolución do PIB real e o aforro primario dos orzamentos. Remato, señoras e señores deputados, resaltando as liñas esenciais do proxecto de lei. Trátase de medidas extraordinarias e de carácter temporal que supoñen un importante esforzo para os empregados públicos, pero que non afectan as súas retribucións, salvo nos casos dos directivos das empresas públicas e os altos cargos, exaltos cargos da Xunta de Galicia, que sí as verán reducidas. Ademais, son medidas que buscan aumentar a eficiencia na prestación dos servicios públicos e son medidas que supoñen un aforro no gasto que permite o mantemento da estabilidade financeira da comunidade autónoma, escapando doutras alternativas moito máis gravosas para todos os galegos. É, polo tanto, unha lei necesaria, oportuna e imprescindible, polo que pido a esta Cámara o seu apoio. Moitas grazas. Moitas grazas. Rolda de